por un claro 3-1. Recuperou os Somozas as sendadas vitorias como local diante dun Fabril que suma 4 partidos en gañar. Os de Michel Alonso non deixaron que os brancoazuis entrasen en calor en Pardiñas cando Luis Ángel enviaba a pelota ao fondo da rede. Era o minuto 4 de partido e os brancoazuis comezaban a remolque. Ainda así, era o Fabril quen xogaba sen pisar área rival, pero foi poñer o penela cando se produciu a única xogada polémica do encontro, unha caída de Bicho diante de Edi que o colexiado non dubidou en asubiar cunha que Teles transformaría no 1-1 no marcador. O Somoza seguiu tentando as súas ocasións, primeiro mediante Luis Ángel e logo a través de Edi, para poñer a David en apuros, aínda que sería Bicho o que gozou da ocasión máis clara para mudar o marcador con este lanzamento que se estrela no travesaño. A volta do descanso, o Somoza seguiu buscando a porta deportivista e esta caída de Antas diante de Roberto serviulle a Edi para adiantar novamente os locais, aproveitando un dos puntos débiles do Fabril, as xogadas a balón parado. Dous minutos despois, novamente tra o saque dunha falta, Balea tocou a testa a un definitivo pro Somozas diante dun rival que perdía folgos. Penso que soubemos controlar o Deportivo B, sabíamos onde estaban un pouco os puntos febles deles, o aproveitamos e, bueno, dai que penso que ao longo do partido fomos merecedores. Andamos a remolque, andamos detrás del rival, eso sí que no es trabajo de... Eso tiene que ser cosa del jugador. Y nos ocurre que hay jugadores aquí que no vienen a este equipo a competir. Ainda puderon os somocenses deleitar o seu público cun gol máis de non ser novamente polo travesaño. Ata aquí o...